A Mesa de Contratación do Concello de Pontevedra propuxo esta mañá a adxudicación á empresa Serviocio do proxecto de reforma do complexo deportivo Piscinas de Campolongo. Serviocio presentou unha oferta económica de 4,6 millóns de euros, ofrece unha reducción do 100% das tarifas sociais e dun 2,5% no resto de tarifas. Por último, en canto ao canon, a oferta de Serviocio tamén é superior porque oferta 60.000 euros anuais, non? Por tanto, a Mesa considerou que é a mellor oferta para o Concello e, por tanto, se fixo a proposta de adxudicación á empresa Serviocio, que a continuación, é dicir, hai aproximadamente media hora, fixemos xunta de goberno extraordinaria para xa propoñer e requerir a documentación a Serviocio. Ademais da oferta económica, a empresa tamén propón maior horario de apertura da instalación sobre os mínimos exixidos polo Concello, que se resume nun maior horario de uso en época invernal. Tamén outra das cuestións é que amplía o horario da instalación no inverno de 7 menos cuarto da mañán a 11:30 da noite en horario continuado. E no verán tamén mantén os domingos pola mañán. Por tanto, tamén incrementa o número de horas de apertura. Outra das moitas melloras que inclúe a oferta de Serviocio, a actual adxudicataria, é un investimento de 400.000 euros para novo equipamento deportivo. Ademais, incrementarase o espazo deportivo das instalacións con máis salas, xa que desaparecen as pistas de squash e bótase unha placa para completar o primeiro andar, entre outras ampliacións. Por tanto, creemos que é unha moi boa oferta para o Concello e que este contrato vai a significar na práctica unhas instalacións totalmente novas, porque non só é o feito de renovación de algunhas cousas, sino que tamén hai ampliación e tamén nas pistas, na parte superior, etc. Por tanto, vai a haber un antes e un despois, ou como se dice en linguaxe coloquial, van a ser unhas instalacións do trinque. O cronograma administrativo e de traballo terá que ser pactado coa empresa unha vez que se asine o contrato, pero que ten un prazo dun mes. Dende ese momento, deixará de ter vixencia a prórroga do contrato actual para entrar en vigor o novo. Dende a asinatura do contrato, a empresa terá un prazo de 40 días para presentar o proxecto de execución e o Concello arredor de 25 para informalo e completar os trámites administrativos. A execución da obra é de 6 meses, pero o inicio dos traballos terá que ser negociado coa empresa.